Eu non sei de onde non, foi a quinta, escoitas a voz da poeta, xente nova e leira verde, todo é fume. Ardeu o malo e o vello, ardeu o lume. Purificaba a noite coa alba, co recendo das rosas acariñabas a terra. Ti, sempre allea ao mundo. Na flor da auga, lavabas a cariña da inocencia cos pétalos da roseira amolecidos na auguiña limpa das pontes. Na dureza prístina rolabas a espiga de Galicia polo raio primeiro do día, onde as mouras pousaran a súa sabedoría. Agardabas a leizón da luz e do sol. Boa tarde, benvidos ao segundo Festival da Poesía Litirica. Nós somos Corredores de Sombra. O certo é que hoxe contábamos con que aquí houvese unha persoa máis que nos estuvese arroupando e sobre todo pois dándonos presentación a Antía, que acaba tamén de incorporarse xunto comigo ao grupo. Falo de Pili Maseda, ela hoxe non pode estar aquí, pero bueno, intentaremos facer o mellor posible, e aquí estamos. O poema que acabamos de recitar e de musicar, precisamente é dela, de Pili Maseda, leva por título Na flor da auga, e quixemos comezar precisamente con este primeiro poema de Pili. Continuamos. Facía a presentación ahora Zairado. E ahora facemos outro poema pois de outra luz que nos deixou hai pouco tempo. Xa tiña moitos anos, pero unha longa trayectoria na literatura galega. Ela era de Ribadeo, aínda que despois tamén pasou a infancia en Viveiro, en Coruña, outros lugares, pasou a vida. E era unha luz que tiña, igual que a nosa luz, que ten dous apelidos moi especiais, Maioral tamén, esta tamén tiña dous apelidos moi poéticos, que era a Luz Pozo Garza. E esta peza titúlase, como o poema que escribeu, Aprender a ler foi unha festa. Pola índole da saudade, por entregas, delirios e paxaros. Se pasaron xuntos por acordos de rúas e atalaias, naquela primavera en Ribadeo. Muchas gracias. Rosana Domínguez e Baruch Domínguez. Gracias. A continuación vamos cunha peza. Si algo teñen en particular os corredores de sombra, pois é a parte de facer cousas eclécticas. Se algún de vos veu esa entrevista, reportaxe que nos fixeron hai poucos días aquí a, bueno, unha veciña de aquí de Guitiriz, concretamente do Purís, Cristina Pérez, do Progreso, que eu tive a sorte de traballar con ela xa cando estaba facendo as miñas prácticas, os meus pinitos aí no xornalismo, que sempre guardei moi boa relación con ela, pois facíamos unha reportaxe hai un par de semanas, e decía eso, que éramos, bueno, multidisciplinares, de moitas referencias así misceláneas, e a verdade é que eso, bueno, é algo que a veces pode ser un batiburrillo, e lo falábamos ahora <laughs> con Lu, dicir, bueno, como organizamos, como facemos, como tal, moitas veces as cousas deixámolas aí fluir de alguma maneira, non? Entón, a seguinte peza é un poema de Xerardo Quintián, precisamente dun poemario o que gañou o certame literario do Concello de Vilalba, e que está mesturado cunha canción dos Smashing Pumpkins, que é un grupo destos de rock alternativo dos anos 90 de Chicago, e que en principio non tenía moito que ver, pero nos fusionamos e esperemos que vos guste. A canción de os Smashing Pumpkins chámase Touché. Apenas sobreviven restos da caducifolia vexetación, da miña infancia, daquelas árbores centenarias ao pé de camiños ignotos que se proxectaban cara ás distancias do mundo, erguidos sobre outeiros anexionados e horizontes profundos en calma como pensamentos orientais. Daquelas carpazas onde ouriñei ouro dourado, coroado por nimbos de luz e asubíos de nébulas e ninfas, e ninfas. Daquelas xesteiras, nada sobrevive. Daquelas estirpes, nada sobrevive. Daqueles centros, nada. Entendo que non, non? Queda moi mal presentarse a unha misma. Estaba esperando. Bueno, non necesita presentación. Quen queira coñecela ten o poemario Instintos de Luz Zairado e este é un poema musicado que se titula Pérgola. Funte querendo entre petiscos tomados a deshora. Funte querendo entre alegacións á inocencia mundanal. Funte querendo entre tempos, entre togas, páxina a páxina, lento, agarrada sen sabelo a túa man. Funte querendo namentras mecanografaba o teu nome e te debuxaba nu nun anaco de papel. Funte querendo na fría sala das ecografías, namentras perdían a súa flor as margaridas, pétalo a pétalo, e eu me reafirmaba en ti, pel con pel. Así, instintivamente, funte querendo. Grazas. Moitas grazas. E seguimos con Rosana. Agora na voz de Rosana e con el diario. Vamos. Son anduriña das cortes, a bandeira branca, paposca das amoras, son pega da viloca e pega rebordao, merla pardal das silveiras, son curuxa das noites e bubela das mañás. Son anduriña das cortes, da bandeira branca, paposca das amoras, son pega da viloca e pega rebordao, merla pardal das silveiras, son curuxa das noites e bubela das mañás. Ando na procura dun caramuño na curvatura perfecta, na procura dun rapaz no trillo da herba, da póla enxertada que ten equilibrio, do curruchamento no recto, do tronco no que venero todo o día no entresanto, e no que chuvece dos sonos, o cambiador de cubeiros e os axóuxeres todos. Son andoriña das cortes da bandeira branca, curuxa das noites, bubela das mañás. Son andoriña das cortes da bandeira branca, curuxa das noites, bubela das mañás. Son curuxa das noites, bela, anduriña das cortes, pa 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 cuxa. Son curuxa das noites, bela, anduriña das cortes, bu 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 bubela. Son anduriña das cortes, landeira branca, son curuxa das noites, bubela das mañás. Moitas gracias. E agora continuamos pois con un poema de Wislawa Szymborska que foi galardoado no ano 96 como Premio Nobel da Literatura. Vai acompañado da música de Handel. Fina, e xusto debaixo dela, sangue. Ten unha boa cantidade de dentes e unllas. Seus ósos son fráxiles, as articulacións extensibles. Nas torturas, todo isto se toma en consideración. Nada cambiou. O corpo treme como tremía antes da fundación de Roma e tamén despois. No século XX antes e despois de Cristo, as torturas son como eran. Só a terra empequeneceu e calquera cousa que pasa é como na casa do veciño. Non cambiou nada, só que hai máis xente. Xunto ás vellas culpas apareceron outras novas, reais, provocadas, momentáneas en ningunhas, mais o berro co que o corpo responde por elas era e será o berro da inocencia. Non cambiou nada, quizais só os modos, cerimonias, bailes, o xesto das mans protexendo a cabeza, porén, sigue sendo o mesmo. O corpo retórcese, forcexea e arranca, derribado cae, dobra os xeonllos, mancado, incha, babea e sangra. Pois non cambiou nada, excepto o curso dos ríos, a liña dos bosques, as costas, os desertos e as glaciares. Entre esas paisaxes, a pequena alma deambula, desaparece, volve, acércase, alónxase, extraña para si mesma, intocábel, unha vez segura e outra vez insegura da súa existencia, mentras que o corpo está, está e está, e non ten onde abrigarse. Non cambiou nada, excepto o curso dos ríos, a liña dos bosques, as costas, os glaciares. Grazas. Margarida foi queimada nun silencio abafante, similar ao de Falconetti, porque se negou a abxurar. No chan da terra herexe onde a enterraran, escreveran bruxa con todas as letras. Lola, a súa amante, foi escuartexada e os seus restos estercados polos camiños. Eis o papado de Inocencio VIII. Un poema de Charo López do seu poemario de Como acontece a fin do mundo. E agora sí, imos con algo un chisco máis melódico. Neste caso, pois é unha peza tradicional titulada Camarín. Seguro que xa moitos de vós, prácticamente todos vos xa coñecedes. E neste caso vai mesturada cun poema de Moncho Torres. Vou pasar por Camariñas, deixei a vida cantando. Vou pasar por Camariñas. Se vas á casa, chámoche. Se non vas á casa, chámame. Preciso falar contigo tanto como ouvir o murmurio das ondas na praia, con esa tranquilidade. Se vas á casa, vémonos o luns. Se non vas á casa, o domingo. Estou definitivamente enamorado de ti. Grazas. E a continuación unha pequena homenaxe a Xela Arias a través de dúas pezas moi diferentes e que van facer seguidas. Unha titúlase A unidade compónse do desorde e a segunda titúlase Non. A unidade componse da desorde. Desordénome, amor, e dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade componse da desorde. Gracias. E continuamos tamén cunha mistura do poema Muller de Marica Campo, musicado por Fuxan os Ventos, e co recitado do poema Camiñan descalzas polas rochas de Ana Román. Camiñan descalzas polas rochas. Fantasmas de sal habitan as sombras. Saben que as últimas mareas esqueceron na praia os restos do naufraxio. As mulleres recollen cada noite os tesouros de auga líquidos e fráxiles. Rebélanse contra a historia, constrúen co mar as estatuas que nunca permanezan. As mulleres de sal, con argazos de sombra, xorden das últimas mareas e tecen tesouros de auga cada noite contra a historia. Elas, que saben que o efémero permanece. Moitas grazas. E como estamos na terra chá, estamos en Guitiriz tamén, pois haberá homenaxe a Díaz Castro, por suposto. Pero como estamos na terra chá, pois hai que facer unha pequena homenaxe tamén a Manuel María. E neste caso facemos mesturando dous poemas, dous dos máis universais e dos máis coñecidos, como son Terra Chá, o seu poemario Terra Chá, e neste poemario tamén hai outro poema que se chama Pranto pola Terra Chá. Neste caso, facemos unha versión dos dous unidos. E neste caso tamén, pois, mesturado con un blues, igual que antes mesturábamos a Xerardo Quintiá cos Smashing Pumpkins, aquí mesturámoslo cun blues clásico americano que se chama St. James Infirmary Blues, para que o inglés, pero bueno, aí é. Entón, vamos aí con Manuel María en versión de blues. Eu son chairega, e chairegos son os meus, chairego meu avó, meu pai, miña muller. Denantes na chaira reinaba a paz de Deus, e eu tiña na terra chá o meu querer. Agora non podo recoñecer a terra miña, non podo identificar lugares que tripei. Eu amo unha terra xa humildosiña, cun amor xeneroso, firme e de boa lei. A terra xa somente é un poquitín outro acolá. A terra xa somente sei un pouco aquí, outro acolá. Moitas gracias. Pois vamos facer agora mesmo de Díaz Castro unha peza para rematar. Non sei se vos portades ben. Igual facemos outra. Pero vamos facer unha que con Corredores nunca fixemos. Bueno, non se cadrou. En este momento dixemos, bueno, por variar un pouco, por facer unha que nunca fixemos con Corredores aquí en Guitiriz. Pois vamos facer, bueno, un dos poemas máis universais, por non dicir o máis universal, porque, bueno, está a Esmeralda, está a Cerna, pero antes do ano 2014, antes do ano das Letras Galegas de Díaz Castro, quizáis o poema máis coñecido, aínda que non se coñecera toda a obra de Díaz Castro, pois a nivel da literatura galega, Penélope, sí que se conocía, que foi musicado por Fuxan os Ventos, cantado moitas veces por Miriam Melo, tamén en solitario, por dicirlo de alguma maneira. En ese caso, pois, imos facer unha versión, decía que non fixéramos con Corredores, pero precisamente nese ano 2014, co outro, bueno, ahora pa quedar así snob, a xente dice, con outro proxecto musical que tiña aquí un servidor, pero con outro grupo de amigos que facíamos tamén así música, que facemos, inda que cada vez é máis difícil juntarse, coas irmandades do fado, fixéramos precisamente aí xurdira a nosa versión da Esmeralda, da Cerna, que fixemos tamén con Corredores, pero xurdira ese ano das letras galegas coas irmandades, non? E fixéramos unha Penélope un tanto diferente, diferente a fermosa versión de Mini Melo, pero esta é a versión das Irmandades do Fado, que neste caso vamos de Resona. Xente que nos acompañou aí nas carcasas. Eu non teño, aínda que parezca, pero bueno, aquí a rapaza do medio sí que. No futuro serán tamén corredores ou corredoras de sombra. Bueno, e rematamos, estamos en Guitiriz, estamos no Festival de Poesía Guitirica e non podemos rematar sen un dos greatest hits de Corredores de Sombra, que non Corredores non ten mérito ningún, nin eu, nin Rosana, nin, bueno, os que facemos habitualmente, senón que o mérito é do poeta Díaz Castro, que condensou en oito versiños de nada, nesa vilariña, como lle chamamos hoxe en día, pois todo un universo, e iso é do que fala a peza Esmeralda. Anduriña, sí. Anduriña? Sí. Carai. Non é de Juan Pardo, eh? Pois bueno, pero... Son andoriña das cortes da feira branca, pa buscar das amoras son pegada viruca e pega rebordá, perla pardal da silveira, son curuxa das noites e bubela das mañás. Son andoriña das cortes da feira branca, pa buscar das amoras son pegada viruca e pega rebordá, perla pardal da silveira, son curuxa das noites e bubela das mañás. Ando na procura do caramuño da curvatura perfecta, na procura do trazo subido da herba larga, na torre sombra que falla en equilibrio, do burbuxo sonámbulo rezo, do tronco no que creceu todo diámetro alto, e no que instala chuvece dos sonos, o anciano de cueiros el. Son anduriña das cortes da bandeira branca, curuxa das noites, bubela das mañás. Son anduriña das cortes da bandeira branca, curuxa das noites, bubela das mañás. Son curuxa das noites, anduriña das cortes, pa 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 buscar, curuxa das noites, anduriña das cortes, pa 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 buscar. Son anduriña das cortes da bandeira branca, son anduriña das cortes da bandeira branca, son curuxa das noites, bubela das mañás. Moitas gracias. Moitas grazas por acompañarnos. Polas miñas, polas miñas..